Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. A nosa primeira parada será no Colexio de Seixalbo, onde este ano inauguraron unha biblioteca renovada que está chea de diversión. Baila, miña amiga, baila. Baila se queres bailar. Ven onde se cumpren os soños. Ven co teu querido damar. Para cantar veño para a música o meu irmán. Aunque bailes toda a noite, aquí tes que enchea de cantar. Animales, pero mira, hay una mariposa. ¡Uy, qué chula! Está moi chula porque é máis grande e máis espaciosa. Ten mellores mesas, ten máis máquinas, máis xogos. Máis diversión. Sí, máis diversión. Moi ben. A verdade é que ten moita diferencia ca antiga. A antiga era moito máis pequena e esta ten moitas máis actividades para facer. Y queda así, de chulo. Moi chulo. E que vas facer con Milán, un chaveiro? No sé, estoy pensándolo aún. Vale, bueno, pues pérdelo. Foi moi grata ver a reacción dos nenos e como estaban desexando vir e a resposta deles, bueno, é maravilloso. Un recordo se foi na conos ou se foi xa te creer. Pode ser que fora en Apolo, que fora na LP. Non sei se sería no apóstolo onde vos vistes por primeira vez. O que sei é que con esta canción foi coa que vos empezastes a querer. Pues cambió bastante, la verdad. Esta novecita é moi chula. E que actividades podes facer ahora na biblioteca? Hacer de esto, jugar a los legos, hacer figuras con esas maderas, dibujar. Entonces a biblioteca non é solo para ler ahora. No, también vale para jugar ahora. Das actividades que agora podedes facer na biblioteca, hai algunha que lles este chamando especialmente a atención? Ou... A ver, en realidade todas, o sea, todo o que é lúdico, os xogos, os de construcións, o das máquinas como din eles, da 3D, chamalles moitísimo a atención, a impresora 3D, a cortadora láser. Nos intentamos pois que vayan coñecendo un poquinho o manexo, porque claro, é moita cousa así xunta, entón hai que pouco a pouco. Cando temos oportunidade veñen aquí, ensinámoslle como se vai facendo. Primeiro temos que facelo nós e van vendo, pero bueno, pouquiño a pouco imos conseguindo que eles vayan facendo na súa medida. Eso chamalles moitísimo a atención. Pois mira, isto é unha máquina 3D que funciona co calor, cun casete ali atrás de plástico que derrite e fai figuriñas co calor. Entonces podemos facer figuras e nós fixemos aquí unhas panderetas para as letras galegas do 2025. E xusto panderetas porque se lle dedican as cantareiras e as pandereteiras. Vale, contanos que foi ese proxecto. Pois, primeiro programamos unha placa que tiña información para que cando tiraran o satélite pois collera a humidade, a altura, a temperatura e etc. Iso ten pinta de ser moi difícil, ou que? Non era tan difícil, solo había que programar cun ordenador, logo pasar a placa e xa. Claro, moi ben, moi fácil. O tubo de lectura é unha actividade que podes ir gratis ao cole
que unha vez ao mes, un mércores, que escollese un libro entre os do club de lectura e lese. E despois falase do libro e facemos actividades moi chulas. E que é o que máis che gusta a ti de vir ao club de lectura? Ler e facer actividades moi chulas. O mural de Rosa Parks, por exemplo, eu fixen unha parque que desbuxei o autobús e pintei no eu. Bueno, pois seguide lendo moito. Dadas. Cheas de diversión estiveron tamén as xornadas de educación vial de Salesianos, que un ano máis foron un éxito entre os alumnos de infantil e primaria. I saw her face. I'm a believer, and not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less a given thing. The more I gave, the less I got. I saw her face, and I'm a believer, and not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. All you get is pain. When I wanted sunshine, I got rain. And then I saw her face. Now I'm a believer. Not a trace of doubt in my mind. I'm in love. Imos facer unha pausiña para a publicidade e agora mesmo voltamos con máis xornal escolar.